Os vendedores ambulantes de Vilagarcía volven mostrar o seu malestar co goberno local pola distribución das zonas da feira. Os feirantes denuncian o perigo que supón a convivencia no mesmo espazo dos postos e o tránsito de vehículos. Temen que calquer día aconteza unha desgraza. A ver, consecuencias, que isto pode traer unha desgracia, é dicir, eu penso que os políticos debían de pensar ter un pouco de conciencia que quen se vai facer responsable dun posible atropello que pode, porque a ver, ca circulación da xente, en calquer momento hai un atropello. Que pasa? Vanos a botar depois a culpa aos vendedores por estar o mercadillo aí, vanos a botar a culpa dun accidente ou dunha desgracia? Os feirantes non entenden a decisión do goberno de Vilagarcía. Por iso solicitarán á Policía Local o informe que avala que a convivencia entre postos e vehículos é segura. Sí, nos presentamos este martes no rexistro que queremos saber o informe da Policía Local se é favorable ou non. O Concello explicou que o tránsito de vehículos por esa zona é importante para a vila, unha situación que xa falaran cos comerciantes, feito que os feirantes consideran que non é certo. Segundo explican, comenzaron coas conversas, pero a decisión foi tomada sen consenso polo Concello. Non é que aceptáramos, hai un ano, fixo en xullo un ano e pico, chegouse a un acordo de que se seguían con este plan que se habría de consensuar, de momento aquí nadie consensuou. O Concello tomou a decisión por eles mesmos, a nós ainda nunca nadie nos chamou para explicarnos realmente como vai quedar a cousa. Os comerciantes temen que detrás de todo isto só haxa unha explicación, que o Concello non queira que a feira se manteña na vila. O Concello de Vilagarcía nunca tratou de potenciar o mercadillo de Vilagarcía. Ningún equipo de goberno que hubo en Vilagarcía sempre poñendo pau nas rodas aos vendedores. E isto, eu penso que este é o remate. É o remate, xa, se queren eliminar o mercadillo, pois que o quiten dunha vez, que o digan claramente, pero non que nos estén perxudicando como nos están perxudicando. Os feirantes piden solucións para poder traballar con seguridade e garantías. De non ser así, comezarán a mobilizarse para defender o seu sustento. Agardan contar co apoio da veciñanza, igual que na recollida de sinaturas de hai uns meses.